nesta data histórica do internacionalismo proletario, queremos exercer a nosa solidariedade internacionalista con todos os pobos do mundo que loitan contra o imperialismo, reivindicando a súa soberanía nacional, e con todas as persoas traballadoras que por toda parte loitan por a millora das súas condicións de vida e de traballo. Amosamos o noso rexeitamento á guerra, proclamamos o noso firme compromiso coa paz. Hai que parar esta guerra. Expresamos a nosa solidariedade co sufrimento do povo ucraniano, co de Donetsk e Lugansk, e cos millóns de refugiadas e refugiados que está a provocar este conflicto. Que cese o envío de armamento por parte do goberno español e que se traballe por reforzar as vías diplomáticas para contribuir á solución deste conflicto. Somos tamén solidarios e solidarias co povo saharaui e rexeitamos enérxica e rotundamente a decisión indecente e irresponsable do goberno español que, aliándose con Marrocos, impide o dereito do povo saharaui a súa libre determinación en clara vulneración, en clara contradición coas resolucións tomadas pola ONU, e polos demais organismos internacionais. Neste 1º de maio, movilizámonos contra a pobreza exigindo políticas públicas e salarios dignos, sendo moi conscientes do momento no que estamos a vivir, no contexto dunha grave crise económica e social que está empeorando a vida da xente. Unha crise que está a provocar un incremento na carestía da vida que xa se viña dado con anterioridade á guerra, pero que agora vese agravada coa suba generalizada dos precios, que está tendo graves consecuencias sobre a calidade de vida das clases populares. Como aconteceu tamén na pandemia, continúa o aproveitamento por parte das oligarquías e dos grandes grupos económicos da actual situación, acumulando cada vez máis beneficios, aproveitándose da guerra e das sancións para desencadenar un brutal aumento dos precios, provocando a perda do poder adquisitivo dos salarios, empobrecendo a clase traballadora e promovendo mesmo a especulación dos precios da enerxía, dos combustibles, da alimentación, dos alugueiros, das materias primas. Denunciamos que a guerra non pode servir de pretexto nin cobertura para justificar o empeoramento das nosas condicións de traballo, dos nosos salarios, das nosas condicións de vida, e sobre todo non poden servir de coartada para justificar a aplicación de políticas neoliberais. O plan de resposta económica á guerra non deixa de ser insuficiente e precisamos maiores medidas con maior calado e de maior profundidade. A resposta á pobreza non pode consistir en aumentar o 2% do Producto Interior Bruto en gasto de defensa, sen dar solucións ás graves carencias e necesidades sociais, servicios públicos, defensa do emprego digno. Non é aumentando os gastos militares como se contribuye a solución dos problemas. Unha decisión absolutamente miserable, tomada por autoproclamado goberno máis progresista da historia, mesmo de forma antidemocrática e sen aprobación parlamentaria. Nin tampouco a solución para os problemas de hoxe virá da mesa do diálogo social a través do pacto de rentas ou das negociacións do acordo estatal de negociación colectiva entre a patronal e os sindicatos entreguistas de Comisións e UGT, que volverá a ser funcional ás políticas patronales que pretenden limitar as súas salariales por debaixo da carestía da vida, imposibilitando a recuperación do poder adquisitivo dos nosos salarios. Para recuperar dereitos e salarios dignos non queda outra que ir á movilización, ao conflito na negociación colectiva. Non nos deixan outro camiño, como así o estamos a facer na folga do convenio de metal na Coruña para ganar dereitos, salarios dignos e combater a precariedade. Folga que comenzará o vindeiro día 5 de maio. Hai movilizacións tamén do comercio da alimentación, no servicio de Ciudad Fogar, que terá a súa movilización tamén o próximo día 8 de maio en Compostela, na residencia da terceira idade, para exigir máis personal, na folga do convenio do telemarketing, no convenio de carpintería e a banistería da provincia da Coruña, na loita
la loita sempre exemplar das mulleres no combate pola igualdade real e efectiva. Continúan aplicando as políticas que favorecen os intereses da gran patronal. Mentiron que non derrogaron a reforma laboral do Partido Popular. Por iso nós seguimos hoxe a reivindicar con forza a derrogación das reformas laborales e das pensións, porque para avanzar como clase e gañar dereitos e pensións dignas hai que desmantelar as súas políticas antiobreiras e antisociais. Mentiron e deixaron intacta a lei Mordaza, que sigue sendo aplicada con dureza polo goberno e os tribunais para reprimir a loita obreira e a movilización social. Facemos hoxe aquí un chamamento a que todas e todos consumedes a campaña para solicitar o indulto ao compañero Pintus, que fora secretario comarcal da CIGA en Ferrol e que foi sentenciado e condenado con pena de cárcere pola súa participación nas movilizacións levadas adiante na comarca de Ferrol en defensa do emprego do sector naval. Non nos calarán e sempre estaremos coa defensa das libertades na loita polos dereitos da clase obreira. Cando a esquerda renuncia ao seu programa de cambio social, cando fai políticas económicas neoliberais, cando se fan políticas propias da dereita do capital, ou cando se apela ao belicismo e ao militarismo para superar os conflictos, está se abrindo o camiño para o avance das posicións da ultradereita e do fascismo. Non se pode ser que un goberno de unidade de esquerdas siga sin tomar medidas de intervención pública na economía, siga sin levar adiante cambios profundos nas políticas económicas e fiscais, que acaben con efectos devastadores que a carestía da vida está a causar nas maiorías sociales para poder ter unha vida digna. Non pode ser que a Xunta de Galicia, que o goberno galego siga de perfil diante da crise industrial que está desmantelando o noso país e que sigan máis preocupados polos cambios de liderado político en claves electorais para levar a Feijóo a Moncloa, un señor que é responsable das políticas de desmantelamento e de deterioro dos servicios públicos. Un goberno galego de moita propaganda mediática, pero incapaz de poñer en marcha medidas concretas para frear a agonía de moitos sectores productivos básicos para o noso país. Mentre seguimos sendo os galegos e as galegas que proporcionan a través de migración man de obra barata que nos está a deixar sen xente nun país cada vez máis avellentado e con menos poboación activa. Para dar resposta á actual situación, compañeros e compañeiras, hai que actuar, compre actuar canto antes, poñendo en marcha políticas públicas que den respostas ás necesidades e ás urxencias que neste momento estén a clase traballadora e a gran maioría social do noso povo, para frear os altos precios e ter unha vida digna, reducir a factura da electricidade e o costo dos combustibles, intervención pública no sector eléctrico, tarifa eléctrica galega, salarios dignos, defender o emprego e os nosos dereitos. Compre seguir fortalecendo este proxecto sindical, creando organización, porque as solucións non virán por concesión do poder político ou do poder económico, senón da nosa capacidade colectiva de nos organizar, de intensificar o loito obreiro popular, porque para que Galiza teñamos emprego, salarios e pensións dignas, nunca de fora virá a salvación para o noso país, nem para a clase traballadora. Temos de confiar nas propias forzas para combatir as políticas que nos empobrecen e nos arruinan. Compañeiras e compañeiros, viva o 1º de maio! Viva! Viva CIGA! Viva! Viva Galiza Ceibe Socialista! Viva!